Entre os bancais da Ribeira Sacra e reflectida nas augas do río Miño, a aldea de Belesar sorprende pola peculiaridade da súa paisaxe. A inclinación e características do terreo condicionou a disposición das súas vivendas de arquitectura tradicional construídas en pedra e madeira. Pertencen aos concellos de Chantada e o Sabiñao. Entre as casas comezan a debuxarse os coñecidos como Cóvados de Belesar, calzada romana que, segundo os estudos realizados, comunicaba a vía que unía Astorga con Braga. O itinerario debe o seu nome ás baixadas e subidas por ambas as márxenes do río Miño que o declive destas terras obriga a facer. Dos embarcadoiros da aldea parten varias rutas fluviais. Nun lugar destacado atopamos a igrexa de San Bartolomé, patrón da aldea, o que tamén se dedica un peto de ánimas ao pé da ponte que cruza o Miño. Polo lugar pasa o Camiño de Inverno a Compostela e a ruta de sendeirismo dos viñedos de Belesar. A aldea de Belesar é terra fértil para os viñedos e as cerdeiras.